Hai 2 anos tivemos a suerte de encontrar 2 baleas de máis de 20 metros a 8 millas a noroeste de Sisargas. E, bueno, encantados. Teño unha página web, precisamente. E cal é a vosa página? islasisargas.com. islasisargas.com. Ese dominio é voso? Sí, é noso, sí. E tan ali un vídeo pequeniño que me cederon precisamente eses chavales da Sociedade Galega de Historia Natural, un vídeo que gravaron eles, pero moi interesante. A balea metíase para baixo de repente, dicías, levantarase con nos encima. Claro, van pescar, estábamos a moitísima profundidade, estábamos a sobre 200 metros, máis ou menos, ou así, profundidade. E desaparecía de repente aparecía lá a media milla, xa, corre palo. Que bo. Claro, son viaxes moi bonitos, moi gratificantes. E moitos golfiños encontramos. Fan monerías, como facía antigamente o Flipper, aquela televisión. Fan monerías exactamente igual, teñas fotos aí en internet tamén. É habitual velos pola costa? Sí, o golfiño, sí, o golfiño é moi habitual. As baleas non, a balea foi unha casualidade. Ese ano anduaron moito no corredor das 8 millas, anduaron moitos. Enterei que despois chegaron a Laxe. Nós non estábamos moi longe de Laxe, pero bueno, dis que recorren así un corredor, cando hai